Bos días e benvidos a un novo directo de Alobeira Today dende Alobeira. Teño que dicirvos varias cousas. Isto, como non hai ninguén conectado, verédelo a posteriori. Primeiro que vos teño que dicir é que xa sobrepasamos o ecuador de todas estas conversas e imos inexorablemente cara ao final de todo este proxecto que era facer unha conversa diaria durante a desescalada, vale? Entón, dicirvos que quédanos máis ou menos conversas diarias ata o día 9 de xuño. Quizáis posteriormente haberá algunha que outra, pero en principio o proxecto diario dunha conversa diaria con xente que quería escoitar, que quería saber o que pensaba da vida e das cousas, pois está chegando ao seu fin. Queda ata o 9 de xuño. Iredes podendo desfrutar estas conversas no YouTube e iredes podendo desfrutar estas conversas tamén en iVox e en Podgalego, na canle Alobeira en Podcast. Dito isto, hoxe temos con nós a Jordi, un rapaz de Cataluña que veu pa Galicia hai uns 11 anos, máis ou menos, e decidiu darlle un pulo a cultura galega e apostar pola cultura galega. Imos lle dar paso xa, porque o temos por aquí, e imos conversar con el, dado que nos vai traer moitas cousas interesantes. Bom, moi boas, bom. Jordi, que tal? Moi ben, moi ben. Aquí acabando de cadrar o set. Mira unha cousa, unha das cousas que me flipa, claro, eu falaba contigo, pero non acababa, non chegaba a saber se estaba falando cunha muller, se estaba falando cun home. Cando me dis que eres Jordi, digo eu, Jordi de Xinzo, dixen eu, de Xinzo ese nome non é. Non, eu son de Barcelona. De Barcelona mismo? Sí, non levo 11 anos aquí, senón levo 10. Agora, en maio, vou facer 10 anos. Ajá. Por que acaba un barcelonés en Galicia? Cal é a historia de Jordi? Poden ser dúas cousas, non? Poden ser o traballo ou amor. Neste caso, o amor. Mulleres que moven montañas. Entón, ti en Barcelona, entendo que estudas algo relacionado co diseño gráfico ou algo así, pode ser? Non, con a imaxe, sí. Eu estudié en realización audiovisual. Eu son realizador, teño unha productora de vídeo, non? En Barcelona estive traballando no sector tamén, a parte da productora. Cando viña aquí, non atopaba traballo, é o tema. A parte no 2010, que foi o tema do que estábamos en plena crisis, ¿no? Do 2008. Entón, cando pasaron uns anos, que sí que atopei traballo no sector do audiovisual, pero non acababa de estar no sitio que eu quería, ¿no? Me plantexei o tema de estudar alguna cousa máis que non estivera lonxe do que había feito, pero que non fora o mesmo, ¿no? Entón, vi que aquí en Pontevedra mesmo estaba a Universidade de Vigo, no campus de Pontevedra tiña o grado de publicidade e relacións públicas. Entón, fixen este estou agora, acabo, tiña que haber acabado agora, pero non co tema do paralizaron un pouco. Co peixe das guarderías, sobre todo, destrutoume todos os plans. Entón, sí, nestes estudos, ¿no? Cando vin a posibilidade de facer alguna cousa, unha marca, coa que potenciar o tema da lingua e da cultura galega. Jo, movíchelo xenial, porque ata tedes hai como un fondo, ¿no? Participa un fondo europeo ou algo disto, estimen vendo. Claro, en realidad é o tema da é un fondo europeo, non, son as axudas da Xunta a xente que se fai autónomo, ¿no? Entón, collín unha destas axudas para poder empezar o proxecto. O tema, claro, aínda non hai 2 anos, en novembro vai facer 2 anos. Digamos que a Xunta, como sí que é verdade que o concede Xunta,
pero o presupuesto, ¿eh? O orzamento, que Orzamento, orzamento europeo, ¿no? orzamento europeo, sí. Mira unha cousa, é como a groma. Bueno, imos ir por orden. Entendo que a que hoxe a túa muller é a cuestión de amor que che fixo vir a Galiza. Claro. Ella estuvo aquí. Como foi? Coñecestes vos ali en Barcelona ou foi nun viaxe? Moito, moito antes, noutros lares, en outras circunstancias. Entón, sí, o tema é que al final decidimos vir para aquí porque sí que tiña visitado Galicia en algúns veráns, ¿no? A realidad é que, bueno, que a vida, eu non estou na Lobeira, estou en Pontevedra, pero que hai pouco acaba de gañar outra mención, outro premio, ¿no? A unha cidade que para mí é moi, moi, moi favorable para os peóns, Sí. moi agradable. Entón, eu vin que aquí, aparte do amor, podíamos ter moita calidade de vida e, ademais, gusta moito papar. Entón... Ah, bueno, vale. Y seguimos por ahí, sí. Seguimos por ahí, somos o 100%. O sea, somos como a proteína o ovo que é o un, e despois todo o resto son 0 coma, pois nós en Galiza, en canto a comida, somos o un e o resto son 0 coma. Que te iba a decir? Sí que é certo que eu, a forza de viaxar, no? Eu por traballo viaxo moito e todo o rollo, e sí que vexo que en no común de España, no? Sempre a España vaciada, ou neste caso Galiza, no? O norte, que está menos poblado e tal, ten máis calidade de vida por menos cartos. E non acabo de entender por que a xente sigue porfiando e sigue turrando para ir ás grandes cidades. Eu eixo claro, é un tema de se ti cada X tempo invertes no centro, consideremos, ¿no? Non é unha crítica tampouco ao centralismo, pero ao final o tema é que cando eu cheguei aquí costoume moitísimo trobar Encontrar. a chegar traballo, ter traballo, ¿no? Entón, claro, a xente moita xente, estou seguro, moita xente galega que está fora e moita xente que non é galega, que coñece Galicia e non descarta vivir aquí, ¿no? O problema que ten é o laboral, que as inversións aquí aínda... Eu por eso, Sí. nun dos vídeos que fixen, ¿no? Falaba da importancia da economía, de todo, ¿no? Pero da importancia de darlle valor ao teu, sexa o que sexa o teu, porque se hoxe non valoras a túa cultura, haberá outra que dirá, a miña é máis importante, e como a miña é máis importante, temos que facer isto. Cando empezas a menospreciar o teu, acabas por ter que ir traballar fora. Por que? Porque aquí non vai haber industria, non vai haber posibilidades, non vai haber... Que pasa? Que o teu é o que tú podes facer, o que tú sabes facer, non? Sí. Se ti tes vergonza da túa cultura, é un pack, a cultura, a lingua, o agro, o todo iso. Entón, é como que está mal visto, agora, por sorte, ¿no? Por sorte, cada vez hai máis xente que está a darse conta de que, primeiro, que a cultura é riqueza, sexa que sexa. E cantas máis absorbamos mellor. Claro, Eu sí. pe, eu creo, eu creo moito na fusión cultural. Por exemplo, sin ir máis lonxe, isto que fixo Sés, no, a cantante, de coller cumbias e cancións de todo Sudamérica e do Caribe e adaptalas ao galego. O sea, é que pareceme brutal. Pero a base é o que digo, é ter orgullo do teu. E colles o mellor de mellor de fora ou todo o que tú queras de fora e colles cousas e como non tes vergonza do teu, adaptas ao teu. Claro. Eu lembro, eu de novo tocaba tamén nun grupiño, ¿no? ¿Qué instrumento? ¿Qué instrumento? A batería tocaba eu. Vale. Entón, que ocurre? Que eu lembro eu vivín o boom dos grupos cataláns de rock. Eu estaba en BUP, ¿no? Eu lembro que a mí gustaban moito, ¿no? Spetz, Sopa de Cabra, Sau, Santraíz, eran as catro pilas, despois viñeron moitos máis, ¿no? Pero eu lembro que moita xente cando escoitaban as letras en catalán,
dixendo o mesmo que dixían, que dicían as anglosajonas ou as castelans, como que aínda sendo catalans dábelles vergoña, sí, vergonza, ¿no? En plan, ay, qué ridículo queda esto, ¿no? É o mesmo. O mesmo, o tema é que ti non estás acostumado. ¿Por qué? Porque ti dixaste que a túa cultura pues fuera desapareciendo de diferentes ámbitos, en como no estás acostumado a esto, pues ahora chócate un poco, ¿no? Te choca un poco, pero tienes que hacer oído, tienes que hacer a mí ser, para mí a reina das siempre digo, a reina de ser consecuente, ¿no? Porque sí, tengo muy claro. Non ten moi, o sea, eu non digo que teña moi claro cal é a súa ideoloxía, eu digo que ella ten moi claro que o seu é o seu e o seu non se toca, o seu hai que cuidarlo, porque e todo mundo, todos temos que facer o mesmo. Eu non vou facer aquí a poloxía do castelán, a poloxía do catalán, no, eu vou cuidar as culturas. Eu sei cal é a miña, ¿no? Entón, eu non permito que falen mal da miña lengua. Eu entendo que non este en según que ámbitos, en según que cosas, bueno, imos botar forza pouco a pouco, ¿no? Sí. Pero tamén que eu, ainda que a miña cultura non estive en ningún lado, eu non podo sentir vergoña da miña cultura, porque son eu. Eu que claro, son, venme a cabeza, ¿no? Unha das situacións que máis mágoa me deu, das vividas ou escoitadas, ¿no? Foi saindo dun centro comercial, había uns rapaces de 14, 15 anos, vale? E un dixo yo outro con un acentazo cerradísimo galego, vale? Que dices, neno? Yo, si yo no tengo acento. Como renegando, vale? Do que é, ao final, no? Deume, realmente deume moita mágoa. Cal crees ti que sería, porque isto é unha pregunta que fago recurrentemente e que coido que vou a facer de feito a Marcos, o presidente da mesa, a coordinadora de youtubeiros, seguramente a Lupe Branco tamén, que os temos esta semana, cal crees ti que sería a maneira máis acertada de chegar á mocidade? A ver, a mocidade que por exemplo, agora non miran a televisión, ¿no? Pero eso non significa que non consuman producto audiovisual moito. Producto audiovisual, producto audiovisual, audio e visual, ¿no? Producto, por eso, eu creo que a base ter unha boa rede no que deben ser no ámbito cultural galego. O tema é que temos moi boa xente facendo cultura galega, pero os altavoces que teñen que difundir esta cultura non están a funcionar como han funcionado noutros lugares onde sí conseguiu ese altavoz facer ese engranaxe, ¿no? Esa rede. Eu creo, eu non quero aquí tampouco facer aquí crítica política, porque eu son... Fai o que queiras, eu sí que non poido, pero ti podes facer o que queiras. Todos podemos, ¿no? Al final, eu entendo por temas laborales que hai xente que pode máis, eu teño unha marca, al final, teño unha subvención tamén da Xunta, tá? Eu entendo que a Xunta está, ten unha parte, ¿no? que está cuidando o galego, pero eu sempre digo, si te realmente quieres algo, é moi doado cuidalo. Pero si o cuidas porque tens que cuidalo e non o queres de verdade, tampouco se pode cuidar ben. Entón, claro. Eu non sei como se pode misturar esta cousa para que o cuiden. Eu sei que a xente que traballa na Xunta para o galego é xente de corazón, é xente que ten, pero o por sé que teñen posto desde fora, non é a mellor ferramenta para poder facer que a mocidade se senta ligada a un produto cultural guai ou guapo, ya non sei se dice guai a esta altura xa, pero temos que facer produto cultural atractivo para eles. Bueno, entón xa estamos en que ti ves a Galicia por unha serie de razóns, vale, porque por calidad de vida, pola papatoria, que tamén é importante, e decides en un momento dado ante
entendo que ante a falla de traballo decides montar a túa propia marca. En que momento agromou, en que momento medrou na túa cabeza o de crear unha marca de empezando por roupa, porque comezache, entendo que comezache por camisolas. Sí, a camisola sempre é o máis doado para transmitir mensaxes. Mira, por certo. Estamos repes hoxe. Pois as camisolas sempre é un produto doado para comezar un negocio doado. Non son planchadas, que é o máis doado de todo, cantas que dos, plancho dos, no, son serigrafiadas, son para buscar un pouco máis de calidade, non? Pero o tema é que para transmitir mensaxes é doado. Entón, eu fixen este tipo de diseños se están a facer en outro tipo de cousas tamén, non? Eu vi a posibilidade de adaptar ese diseños que eu vi en outras cousas tamén, non? A contorna no que eu estaba a coñecer, porque vin a potencia que tiñan as campañas de Gadis, o sentimento que despertaban, pero logo non entendía ese sentimento que desperta Gadis, por que non fan, por que Gadis queda só en ese vídeo, non? Por que non fai máis, que podía facer moito máis. Podería facer un 100% máis, sí. Claro, o tema é que xa fa algo, bueno, pues ben feito. Eu creo que todos temos que sumar o que podamos ou que creamos no momento. Entón, eu vin que a xente tiña produtos textiles. Eu son amante de Reicentolo. A xente que diría competencia. Para mí, Reicentolo son os reis. Entón, non son competencia. Son, están aí arriba, non? Aparte, fan unha cousa diferente a ti. Sí. Realmente. É cando fixe o análisis, fixe eso. Eu era, e son consumidor de camisolas de Reicentolo, pero porque eu son friki, ¿no? Sempre levei camisolas, non queremos envejecer, entón, levo tanto as de galegas como as de friki. Sentímonos novos, tío. Eu sinto-me un rapaz ainda. Aí. Pero vi que moita xente que quería expresar o seu sentimento galego non tiña camisolas, porque non son usuarios dese tipo de camisola ou dese tipo de debuxo ou dese tipo de ilustración, non sei como decirlo, non? Sí. Entón, vi que tiña que facer algo co que se pudiera lucir o galego, sacar peito o galego, non? Lucir o galego, pero que non fuera tan estridente ou tan estilísticamente marcado para poder achegar a moita máis xente que casi nunca levan, bueno, tal vez, camisola, pero que unha negra con un poquito blanco aquí, pues non é nada que non poda poner. Sí. Esa é a maneira de decir, mira, pues comezo por eso. Pero claro, o proxecto xa vin que as camisolas era para comezar o proxecto, pero eu quería facer vi que des a cunca de Amodín, sí, ¿no? Sí, teño. Era, eu tamén a teño aquí, ainda non bebí porque estaba aquí con os nervios, pero o tema é que a intención era facer, é facer, ¿no? Non só camisolas, sino tamén que os produtos teñan que ver coa palabra. Por exemplo, Amodiño, porque é cando tomas o café con leite, o té, é un momento Amodiño, o timing relax, ¿no? Sí. Teñen os, fíxome moita graza, cando estiven en Oslo, había unha zona onde vendían os unhas cuncas, ¿no? Cun moto, cun xeito que teñen eles, non? De chamarlle o relax, non me acordo ahora, creo que era flaca ou faca ou unha cousa así. Sí. E dentro da cunca, cando ibas bebendo, ibas descubrindo unha palabra que é potor, que significa que aproveite. No? E facíame moita graza, porque fora poñía o faca ou fica, creo que era fica, que significa disfruta do momento, non? Unha cousa así. E por fora poñía fica, e cando ti bebías, dentro ías vendo a palabra potor, que era bon proveito, ¿no? que aproveita este momento, ¿no? Unha cousa así. Fíxome moita graza. É o tema de non pensar só no mensaxe, ou non pensar só no producto, sino a mistura dos dous, ¿no? A miña intención tamén é facer esas cousas. Nas miñas posibilidades, agora por agora, que son moi xustiñas, casi todo que entra vai para facer máis cousas, non? Por exemplo, o que dixía o tema das cuncas, pues, Amodiño, para timing relax, ¿no? Café con leite, pero logo fixen a de lambón
porque también puedes tomar un chocolate con churros. Claro, claro. Es importante, de lambón es importante. Claro, entonces, es hacer... En el futuro, no futuro douche unha xa para os que lles mola café con, o sea, chocolate con churros, el recuncar, podes poñer recuncar ou podes poñer incluso galdrumeiro, que xa é galdrumeiro, o máis do máis, o sea, ese é o que come, o que toma tres cuncas de chocolate con churros. É unha das cousas polo que fixe no proxecto, eu son un enamorado da etimoloxía, é riqueza da cultura, porque se perdemos idiomas, perdemos todos estos sinónimos que hay para lambón. Entonces, lambón será goloso. Solo será goloso y goloso o dos sinónimos, o los sinónimos que tenga el castellano más, pero la realidad es que pérdese mucho detalle de las cosas. Sí. Mucha riqueza. Falábamos otro día con Lucía Veiga de etimología, ¿no? Yo soy un flipado de lo que es a etimología. De hecho, tengo un diccionario etimológico de dos tomos, de castelán, pero o de galego aínda non está feito. Están traballando nel, pero claro, hai que entender que un dicionario é unha cousa que leva moitísimo tempo. E se aínda encima é investigativo, é de buscar a orixe das palabras e todo isto, leva o triple, ¿no? Ou o cuádruple. Entón, estou agardando como auga de maio que chegue ese dicionario etimolóxico para recrearme vendo todas esas palabras que hoxe por hoxe non acabo de ver de onde poden vir, ¿no? Y ver a orixe, ¿no? Deses termos. Tengo una anécdota muy buena, ¿no? Que es muy, yo siempre cuento, ¿no? Cuando, porque es muy decente que ahora ya no discuto con ellos, que inculta, que din que o catalán vende o castelán, o que o galego vende, o que o castelán vende galego, son idiomas, todos venden latín, no, ningún vende ningún, son culturas de idiomas que van medrando. Sí, evolucionaron ese xeito. Claro, é unha evolución, non venir dun ou venir do outro, non? Todos beben de todos. O sea, tú podes atopar castelanismos nun idioma, que podes atopar galeguismo, morriña, na Real Academia Española, non? Que podes atopar moitas cousas. Pero a xente que é cuadriculada, eu sempre digo, ah, así que o catalán vendo castelana. Ti sabes como é un palíndromo, ¿no? Un nome que comeza, se lee igual de dereita a esquerda que de esquerda a dereita. Como é palíndromo? Como capicúa tamén se chama. Ah, capicúa. En castelán chamase capicúa, sí. ¿Eh? Que casualidade é que capicúa en catalán é cabeza e cola. Digo, a ver, cal va a venir de cal. Sí. É que é así. A mín fíxome moita graza, ¿no? Pues, nunha conversa, ¿no? A mín gustame moito falar, non sei se queda claro aínda. Encántame falar, e nunha conversa que mantivemos, aínda estábamos en Holanda, ¿no? Cuns amigos de Holanda e tal, falando e tal, falamos, nun momento dado saliu a zorza, ¿vale? Falamos de zorza. Zorza esto, zorza outro, zorza para arriba. Zorza e forza. Claro, zorza para arriba, zorza para baixo, e nisto un rapaz que joder, que tiña estado en Galicia todo o rollo, pero dixo, zorza, pero zorza, zorza é unha palabra galega, ¿no? E dixo a muller, dixo, no, zorza non é galega, zorza é en toda España, no? E di outro que era de Madrid, di, no, zorza é unha palabra galega, tío. E claro, e quedaste ti dicindo, claro, pues levo toda a vida dicindo zorza en castelán, porque eu, por exemplo, eu era castelán falante ata hai 3 anos, e levaba dicindo zorza e raxo, toda a vida, pero raxo, en castelán falando, dicía raxo, non rajo, como din algúns, non, como din os partidarios de Sanxenxo e de Nido del Águila, non, o sea, eu levaba toda a vida, chamándolle raxo, sí, Lina, sí, joder, está Lina coa pelota, pois levaba toda a vida chamándolle raxo, e resulta que, claro, raxo é un termo netamente galego, non é español. Sí. Entón, é unha curiosidade, ¿no? Que ya portaba aí. Entón, ti decides crear a túa marca, vale? E como chegas a decidir? Porque entendo que añadiche algún termo novo ou sigues tirando deses 5 ou 6 termos que tiñas? Son 6 ou entre 6 e 8, non sei. Pero fixe, cos que comecei, son aí falaches, Amodiño, Morriña, Chegar en Ser, Sontoso e Vico. Engadí Lambón e Luscofusco. Luscofusco, por tema de, por exemplo, quise facer suadoiros,
E Lusco Fusco es cando poñes o suadoiro. Entón, puse Lusco Fusco. E logo fai, fago máis, ¿no? Fago de morriña, fago de xaranxé, tamén suadoiro. Pero suadoiro estrené Lusco Fusco. E con a cunca estrené Lambón tamén. E agora, hoxe, estou de estrena tamén, estou de estreo. Pero non sei se vistes que estaba facendo promoción estes días de o domingo vai a chegar unha novidade, ¿no? A ver, amosa, por Dios. Que orgullo ter a estrela na Lobeira. Cuidado, venga, va. En primicia, Novo producto e nova expresión. E ti de quen ves sendo? Que bon! Un felpudo, sí, señor. Hostia, aquí pues, a novidade. La... Pues, cando teñas activado para a merca, haberá que facerse con un palo, Beira. Está activado xa. Tamén quero, aproveitando, ¿no? Está activado, quero decir dúas cousas. Unha é que as 10 primeiras compras do Percudo teñen un 10% de desconto, ¿no? Qué guay. E que a xente que vexa este vídeo vai ter hasta, teñen aquí contado, ¿eh? Hasta o venres un desconto do 15% en as compras, excepto no Felpudo, porque é o modelo novo, poñendo o código Alobeira, todo minúscula. Alobeira, A, espacio, Lobeira. ¡Ole! Pois aí o tedes, rapaces, tedes un desconto aí. Tedes un desconto poñendo A, espacio, Lobeira. No letreiro dos descontos. Vas mercando en o carriño, ao final pones a Lobeira no desconto, e fai un 15% de desconto dos produtos que non están xa en oferta, por exemplo, o Felpudo, ou algunha camisola que estaba a descatalogar nalgúna cor, que tamén está en desconto xa. Que guai. Pois, entón, ti empezas con eses termos e Lin, neste artigo do Faro de Vigo que me enviache, ¿no? Lin, que o éxito de éxitos era o de Son un Toxo. Será que os galegos somos un pouco como os toxos? Que picamos, pero somos bonitos. Sí, a ver... A idiosincrasia do galego é complexa. O tema é que é verdade que o orgullo a veces non se mostra cando renegas do acento, pero en según que cousa sí que se demostra. En eso, que teño carácter, que son toxo, eu teño visto, ¿no?, moita xente que non é galego falante, pero que cando ven a camisola sale o sorriso, ¿no? Sí, pode ser, uy, Lina, de verdad que eres pesada, ¿eh? Espera un momento. Que de verdad que xa, ¿eh? Uf, qué tía. Jo, va, chico, de verdad, es que me pode, ¿eh? Xoga ti. No, xoga ti, non veña xa. Pois o rollo, digo, claro, eu penso que o tema de Son un Toxo, ¿no? Ven un pouco, aí sí que agroma. Nos comentarios, perdón, nos comentarios penso que hai moito toxo suelto tamén por aquí. Eu Son un Toxo elevo por nome, sí, é que Toniño, que é o rapaz este co que fago as revisións cada dúas semanas, falo moito con él, ese nome, Ulex Galiciae, é como unha mezcla de dúas especies de toxo. O toxo chamase Ulex Europeaus, sí, ou unha cousa así, e hai outro que non sei que Galicia, e pois a mezcla, ¿no? Pois é ese nome que ten el tan curioso. O de toxo. Pero sí que é certo que eu penso que a veces, con determinadas cousas, ainda sendo castelán falantes, agroma o noso orgullo, ¿no? A nosa fachenda, ¿no? Medra, ainda sendo castelán falantes, medra a nosa fachenda de galegos, ¿no? E vémonos aí. É un pouco o que pasaba, e vou non contar aquí, porque sí que é certo que me pasaba, a min pasábame antes cos anuncios de Gadis, que falamos de Gadis antes, que desto, tío, emocionábame e enchíanme o peito, ¿no? E tal. E conforme un vai afondando un pouquiño máis no tema cultural, na lingua, en todo isto, vaise dando conta de que o que fai Gadis é oportunismo. Non fai un exercicio de imos estar orgullosos do noso, sino que o que fai é oportunista 100%
porque logo o resto de publicacións que meten a súa páxina están en correcto castelán e para toda a España, porque ao final, claro, eles venden para toda a España. Para min, como tamén estou no mundo da publicidade, ¿no? Para min non era oportunista, era moi boa, pero continuo facendo o mesmo, non medrou. Creo que ten que medrar. Xa fixo iso, e agora xa non necesitamos máis estereotipos. O que necesitamos é que ese... Seguir afondando. Que afonde e que se entenda que é iso, como non se traballa en outros campos, vai quedar nunha anécdota, nunha cosa para chorar unha vez ao ano. Sí, moi de acordo. Ti dixeche que fixeche pinitos no audiovisual. Podemos ver algo do que ti fixeche ou non? Sí, pero non audiovisual. Es que a xente cree que eu non son Oliver Lash. Eu fixen corporativos para a Caixa, corporativos para SEAT. Ainda estaban a facer os meus socios en Barcelona coa productora de vídeo, ¿eh? A novo audiovisual, xa que fago promoción. Pero eran, sobre todo, industrias. Fixen os meus curtos, ¿no? Pero cando estaba estudiando... por exemplo, agora fixen o de a presentación do Felpudo con la mirilla, ¿eh? Son cousiñas, sí, pero a realidade é que eu estaba moi centrado na parte técnica do audiovisual, hacer moito, o sea, de técnico do Estadio Olímpico de Barcelona, de auditorios, cosas así. O sea, eras máis centrado en audiovisual en no que controlaba o mellor unha mesa ou no que, no. Sí. Éramos unha productora, ¿no? Agora é máis grande, pero éramos unha productora pequena. Eu estive en 3 anos en Informativos Telecinco, por exemplo, en Barcelona, cando había desconexión en catalán. Era cámara de informativos. Estive traballando para moitas, coa productora propia xa que fixemos, para TV3, para Sexta, para 4, para moita xente traballamos. Aparte, fixemos moitos vídeos para escolas, para danza, para... sigo facendo, de cando en vez, eu non podo vivir só disto por o momento. Eu sigo facendo os meus vídeos para a asociación AFAPO, a asociación da Alzheimer de aquí de Pontevedra. Sigo facendo cosiñas, ¿no? Pero non así como obra de arte miña, sino traballo. Sí, traballo, vamos, o sea, cobras por lo que faz. Sí. Que é do que se trata. Dis que aínda non podes vivir disto. Canto lle botas, máis ou menos, a poder vivir de aí falaches? Pre ou pos pandemia? Cando lle botaba ou cando lle botaba agora? Dime as dúas. Canto lle botabas antes, no? E canto lle botas agora na nova normalidade? Nesta nova normalidade que, por outro lado... Eu digo, no, que aínda que é un mazazo para moitos como a vos, que sodes autónomos, no? Ou como dicía Eva Patiño, automonos, pois, sí que é certo que sobrevivindo a isto, eu coido que home, non digo que veñan verdes, sabes, que veñan boas, pero si se sobrevive a isto, eu penso que xa se sobrevive a calquera cousa. Non é un tema de... O problema é que non é un tema... A supervivencia non é un tema de do boa marca que teñas ou do bo produto que teñas. É un problema da contorna que tes. Porque eu se podo aguantar isto é porque pago outros traballos e porque na miña casa non falta a comida. Claro. Pero ainda pode haber unha marca moi, moi mellor que a miña que teña que pechar porque ten que poner un plato na mesa. ¿Eh? Sí. Que pasa? Que antes do parón, ¿no? Tenían moitos planes. Pensa que moitísima parte da nosa producción véndese nos festivais. Claro. Claro. Ese é un dos problemas que tedes os creadores de roupa, de camisolas, de marcas galegas, ¿no? O Zoco GZ, o Benzema Cabeza, ¿no? O Zoco GZ, Bosch, incluso Nikis, Reicentolo. AZ Camiseta. Non creo... ¿Cómo? AZ Camiseta, Agua Brand... Sí. Sí. Fillos do Mar, sí. Todas esas marcas, claro, vivíades moito do tema de Festivaleiro. Claro. Sí, así.
Bueno, entón, cal era a túa previsión antes do bicho, no? A de B, como dicimos, era... como dicimos na Lobeira, e cal era a despois do bicho, no? A D de B. Como digo, amigo, antes do coronavirus este, era este verán, como tamén estaba a rematar a carrera, no? Era meterle moita potencia este verán e empezar a dedicarle 8 horas ao día fixo aos 5 días da semana a partir do setembro. Entón, aí tiña que verse un repunte, non? Pero agora, que pasa? Que eu non vou ter a inversión necesaria para poder facer todo o que quería facer en setembro porque non vou tener a entrada do verán. E así. Entón, eu creo que depende como se mova o resto da industria, eu sí. Espero que nun aniño estar a tope só con isto. Por qué? Porque por moito que eu faga, si a Alcoa toda a nosa forza con eles pecha, a xente non ten... o sea, se ti tes 2 anos de paro e non atopas traballo, non vas a ir a comprar camisolas de 18 euros. Vas a ir a comprar as de 5 ou 6 euros no mercadillo. Por qué? Porque primero... Sí. Temos esa manía, verdad, de comer primeiro que vestirnos. Entón, esa era o plan que tiñas antes do bicho, despois do bicho, pois, calculas que nun ano poderías estar dedicándote plenamente ao tema este. No, nun ano podía estar vivindo. Dedicar plenamente vou ter que facelo. No, bueno, claro, sí, pero vivindo disto. Tes pensada algunha palabra relacionada sí. co bicho? No. Co bicho non. Moi xente, tens que facer máscaras. Coronavirus. Non, tens que facer máscaras porque a máscara, a xente mira a cara cando falas, facer publicidade, falando do galego, podes facer moitas cousas. Eu non quise facer máscaras, eu non quise facer promociones na cando estábamos na pandemia, na... Como é agora? No confinamento máis veste, non quise facer promos, non quise facer nada diso. Fixen os gifs, pero non quise facer nada de promoción. Por qué? Porque non quero lembrar ningún producto, non quero ter ningún producto, ninguna oferta, ninguna promoción que lembren esta etapa. Non vou esquecer a esta etapa. Pero non quero relacionar que entendo que a xente o fará, pero non quero relacionar os produtos, tal, porque para mí é alegre e imos tirar para adelante con produtos de un momento que ainda que aquí non é para un pouco, caramba. Aquí non foi moi forte. Eu teño amigos personales en Barcelona que han perdido padres, pais, han perdido nais, e non quero ter produtos que lembren ese momento. Sí, non é de recibo, verdade? Non, eu non digo que non sei se é de recibo. Eu cada cal ten que facer o que... Sí, de feito, eu asombreime... A mí unha das cousas que me asombrou é cando New Balance saca unha liña de máscaras, vale? Decide parar a produción dos seus tenis de correr e todo isto, vale? Adica toda a súa forza produtiva a crear máscaras de New Balance, o sea... Se fai de maneira gratuita, de maneira... Non creo que as fixera de maneira gratuita. Estamos falando de New Balance, tío. No, eu entendo como funciona o mundo da moda, non vou tampouco a criticar eso. Entendo que teñen que vender, teñen que facer, pero eu, no futuro, aquí 20 anos, eu non vou existir como marca, seguramente. Pero si existo, non quero que tirando para atrás alguén diga, mira, este estaba sacando proveito... Aproveitouse, sí. Non vale. Aproveitouse, Sí, entendo o que queres dicir. Se tivera necesidade, o faría, así. Pero... Mira unha cousa. Cales son as palabras que máis petan nesas propostas que tedes na páxina? Porque tedes a páxina cunha proposta tal non sei que... Eu fixen a miña, por suposto, apertas ou aperta, vale? Pero cal é a que máis o peta? A seguinte que vais a ir en aí falar. Isto vai quedar grabado e non podo decir eso, porque eu digo cara a competencia, pero non vou a desvelar. Dime unha por aí que haxa, unha que non que sexa curiosa, tan sequera. Por exemplo, aínda que non sexa a seguinte, ¿no? Pero Amorodo, que non vai ser a seguinte, pero tal de Bocela, apertas,
aperta, por exemplo, que fixemos o GIF tamén pola túa axuda, non? Sí, sí, sí. É unha que eu non quero, non vou poder facer agora porque non está na miña previsión, pero sei que é unha que funcionaría tamén e que é moi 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 boita como palabra, non? Mira, imos falar diso agora que tocas o tema, non? Que resulta que o mellor a xente non sabe que se ti no buscador de GIFs de aquí do Instagram, pos aí falaches, verdade? Salen unha morea de GIFs que te currache durante estes días. Sí, sí, sí. Pois a miño traballo, o meu traballo durante este confinamento, porque é o que digo, non podía facer moitas máis cousas, teñan moitas cousas na casa que facer tamén con neno e tal, entón teña 20 minutillos por aquí, media horita por aquí, entón non podía facer cousas moi de botarlle moita forza mental seguidas, e dixe, pues mira, collo unha palabra de vez en cando e en dous ou tres anequiños vou facendo, non? Sí, a verdade é que xa había algún GIF en galego de Galiza, pero eran moi corporativos, sí. E non eran moi fáciles para utilizar como unha persoa normal utiliza os GIFs, ¿no? En castelano ou en inglés. Entón eu quise, como tiña este problema, cando quería facer historias, tiña problema que non teña material colgado de outra xente, pues empecé a facelo. Estou contento porque agora, aparte dos meus, hai moitos máis tamén. A xente tamén se puso as pilas para facer as cousas. Sí, mola, eu iba a me poñer, pero como xa fixecho de apertas, xa dixen, eu puso solo del. Hai moitos máis que facer. Adícome a facer estas cousas. Eu son así, son máis ben vagonetas. Pois, imos falar agora, entón, o sea, ti creas o rollo tal, que dende, en que ano creaxe aí falaches? Eu estive creando o proxecto no 2018, que no verán, un pouco antes do verán, pero o sea, montando, ¿no? Pero cando abrí a web, a data do inicio é o 11 de novembro do 18. O 12 de novembro do 18. 11 de novembro do 18. É dicir, eu aínda estaba en Holanda, o sea, eu coñezo aí falaches prácticamente recén creado, creo, e eu estaba en Holanda aínda cando iso. E cal foi dende o 2018, dende o 11 de novembro de 2018, cal foi o mellor ano que ti recordes? O mellor ano. Claro, es que realmente, por exemplo, imos medrando, ¿no? Non paramos de medrar, entón están a cada día é mellor, ¿no? Pero teño experiencias moi boas, algunhas tamén moi duras, ¿no? Pero o verán de festivales foi durísimo, pero atopei con moitísima xente encantadora que queren axudarte, decir, tens que facer isto, tens que venir á festa da Dorna en Ribeira, tens que, sabes, moita xente, e moitos compañeiros, xente de a Fouteza, a marca Fouteza tamén, que son unha xente que fan unhas camisolas moi, moi guapas tamén, moita xente nos mercados, que non, xa non de camisolas, de todo tipo de cousas, non? Tamén momentos duros, lembro na Ortigueira, o mercado, moita xente, eu non tiña parada, tiña que ter un posto destos temporales, que cada día tiña que montar e desmontar, tiña que o coche casi a un kilómetro, non podía chegar a poñerlo máis cerca, e tiña que con un carro de obra cada día montar. Claro, aparte como é Ortigueira, como se pon de xente. Aparte, outro día, non sei quen foi, Insta en galego, entrevistou a Rei Centoro, non? Rei Centoro decía, sí, empezamos facendo festivais tamén, que lembro a Carlos, non? Que decía, oh, é un bon traballo, eu tamén faría. E dixo, non te creas, o sea, parece que vas de festivales con todo verán, cada fin de semana. Pero sí, non pero disfrutas, no. Ningún disfrutas. Porque no, porque eu de feito... Eu de feito pola miña muller, no, que tengo o tema das lolas da cascarilla, é unha das tres das lolas da cascarilla, destas bonecas de millo que teñen o selo de artesanía de Galicia e todo, e fomos a varias feiras, no, e entre elas o Día de Galicia, o Festigal, no, que é un dos festivales de cultura galega máis grandes, no, senón o máis grande de Galiza, e claro, eu iba con ela, no? E eu como iba con ela, de paseo, prácticamente, pois eu desfrutaba ese festival.
pero ela non. Ela nunca o disfrutou, o sea, ela de feito plantexáronse o non ir porque era demais. É moi duro, é moi duro. Espera, porque eu vou berrar a esta. Mira, para xa, pasa para lá. Eu aproveito para saludar a José de Turregal, que está aí dicendo en cantos coincidimos, temos sacho selfie en moitos festivales. Eso está ben. Entón, a ver, vouche lanzar unha pregunta, porque coido que había unha pregunta por aquí, de José, precisamente. A ver se me entra aquí no tema. Ahora. Vouche lanzar esta, vale? Que che fixo a Margaliza? Un pouco xa contestache, pero para que a vexa, para que quede constancia, ¿no? De que lanzamos coñecer, a pregunta. Coñecer foi a miña muller, ¿no? Coñecer. Pero a Margalicia, es que todo, o sea, tampoco voy aquí a dorarvos a píldora de, oh, es que no, Galicia es espectacular, preciosa, pero Asturias también, Cantabria también, EU. O norte, aquí, ¿verdad? No, Cádiz, Tarifa, me flipa, ¿sabes? O tema é que eu non vexo rivalidades, sino que vexo que todo é potencia. O tema é cuidalo todo. E non é mellor o barrio dos Austrias de Madrid é espectacular. Espectacular. Todo, o sea, pero o tema é que... Que temos, como dicía Miquel... Digo, como decía Miquel Silvestre, ¿no? Que este tipo que é moteiro, que fai blogs de moto para dúas e todo isto, vale, facía o programa este de Dando a Volta ao Mundo cunha BMW e tal. Como decía un pouco el, que temos un dos países máis diversos, tanto paisaxística como culturalmente, ¿no? Sí. Dentro desa variedade, ¿no? É verdade que en Galicia se vive moi ben, a xente é boa xente, pero o tema é que ainda ten que darse máis valor eles mesmos, ¿no? O sea, é como que non se pode sempre estar pendente de que o de fora é mellor. Sí, que non estemos a menos, vamos. Claro, é verdade, a agua está máis fría. Pero... pero tamén o día que fai calor presta moito máis, porque eu lembro estar na zona de Murcia e, tío, a min eso de bañarme en sopa, pues tampouco. Non é peor, é outra cousa. Claro, é diferente. Ali levase máis o rollo do chiringuito co aspersor este de auga fresca e tal. É mellor para unhas cousas e peor para outras. Claro, claro, claro. Claro. Entón, Galicia é preciosa, é brutal. Non é mellor que Castilla y León, non é mellor que Cataluña, ni non é peor que ninguna delas. Así que, como non é peor ni mellor que ninguna delas, que o galego este orgulloso do seu. Sí, deberíamos chegar a acadar iso, verdade? Eu penso, mira, van 48 minutos de conversa. Coido que deberíamos refrescar para os nove que están vendo isto e vouvos adiantar os que estades vendo isto agora que este directo vai quedar cantos días dixeche que dura a promoción do tema ese? Imolo recordar. Ata o venres. Entón, ímolo deixar, hoxe é domingo, ímolo deixar este, en concreto, toda a semana, ata o venres, e cada un que o vexa e que chegue ou ao momento anterior onde dixemos, ou a este, que o vas volver a repetir, que aproveite e que pase pola tenda de aí falaches e que diga, a lo ben. Que siga a lo veida e que quera mercar na nosa web. Tengo un 15% de desconto cando chequen ao carriño en donde pon cupón, engadir o cupón, ten que escribir al A espacio Lobeira e darlle o cupón. Vais a facer un 15% de desconto de todo o carriño, excepto dos produtos que xa teñen algún tipo de oferta. Jo, que guai, como, tío. Como a novidade que estamos a presentar, que é o felpudo hai falaches de ti de quen ves sendo. Sí, pero debemos aclarar que no felpudo non hai desconto. Por que novidade? No, ten desconto porque xa ten desconto. Ah, xa ten desconto de por sí mismo, vale. Ten 10%. Jo, que guai. Encántame esta colaboración, mólame moito, non agardaba, isto é en serio, non falamos antes, é unha sorpresa que me está dando tamén a min. Teño o meu...
xa podemos dicir que hai o primeiro bono desconto nunha tenda de Aloveira Today. Tal cual. Que guai. Jordi, de verdade que isto é un placer e poderíamos botar moito máis tempo falando, seguramente nunha terraza coas nosas máscaras ou tal, botando unha parrafada máis longa, pero coido que se alongamos isto vai ser reiterativo. Imos voltar aos mesmos temas e imos falar do mesmo. Foi un placer saber de ti, en serio. Sígueme flipando que un catalán se enamore de Galicia e se enamore do galego e da cultura galega e faga por tirar dela, cousa que moitos galegos deberíamos aprender e deberíamos tamén tentar facer. Entón, darche as grazas completas por vir por aquí. Quería agradecer a implicación que tes ti co galego, porque eu sei, como sabes que me dedico tamén a isto do audiovisual, que o que faz non é doado, todo o contrario, duro, laborioso, moita xente comeza, pero non o sigue. É mal pagado, verdad? Bueno, de verdade, eso, darche as grazas por pasar pola Aloveira, por estar este anaquiño por aquí, e a todos vos que andades por aí, moitas grazas por chegar ata aquí, moitas grazas por ver este directo e por querer coñecer a este máquina que está tirando pola nosa cultura sin ter por qué ou sin ser de aquí. Estános dando un exemplo brutal a todos os que somos de aquí e non o facemos. E entón, iso. Vémonos noutra, o que digo sempre, vémonos noutra e apertas. Grazas. A vos, hasta logo.